Desta volta meterémonos cunha das partes máis importantes das aplicacións web, que é o traballo coas bases de datos. Xa falamos en ocasións anteriores de que usaremos o ORM, vale? Que simplemente o que teremos que facer é deseñar o noso modelo para que o sistema transforme ese modelo en base de datos. Entón, iremos ao ficheiro models.py da nosa aplicación e comezaremos a crear obxetos dese modelo. É unha aplicación de recetas, ou pretendes unha aplicación de recetas, co cal podemos empezar cunha clase ingrediente, vale? Que almacenará a información dos ingredientes das recetas. Esta clase herdará do paquete models, da clase model, perdón, do paquete models. E terá os seguintes atributos. Terá un identificador, que se chamará ID-ING, e será un autoincremental. É dicir, será un enteiro que se autoincrementa automáticamente. E tamén será unha chave primaria, co cal indicamos que será autofield, e como atributo ou como parámetro diremos que a primary key será verdadeira. Vale, outro campo que deberemos incluir será que teña o texto do ingrediente, o nome do ingrediente. Para elo, incluiremos un campo, un atributo que se chamará ingrediente, será un campo de texto, co cal será un char field, e podemos indicar cousas como cousas xa relacionadas ca base de datos como a longitude máxima. Podemos dicirlle que ten unha longitude máxima de 100. Xa estamos preparados para facer as migracións. Entón, primeiro, facemos tumbamos o servidor para poder interactuar coa consola e teremos que realizar un make migrations da nosa aplicación de recetas app e despois un migrate. Xa crearía ou xa estaría preparado o noso ficheiro, as nosas bases de datos no ficheiro que, como estamos a utilizar ese culite, pois farías modificacións neste ficheiro. Que ocorre? Estou usando Visual Studio Code, non estou usando PyCharm, co cal eu non podo visualizar este ficheiro directamente. Tería que instalar unha serie de, algún plugin para poder visualizar o contido deste ficheiro. Así que imos ás extensións e buscamos a extensión desexada, que sería SQLite Viewer. Non está instalada, como vedes, e simplemente a temos que instalar. Unha vez instalada, xa poderemos ver o contido de esta nosa base de datos. Vemos que creou unha táboa que se chama recetas app ingrediente, vale? Ponlle como prefixo o nome da app e o nome da táboa que nos deseñamos ou que nos indicamos no modelo, vale? Non ten datos. Procederemos agora co resto da lógica da nosa aplicación. Que será o seguinte que precisemos? Pois para poder acceder, xa temos o modelo, a parte do modelo en lista, teremos que empezar coas vistas. Imos ao noso ficheiro views.py e crearemos unha nova vista. O primeiro que debemos facer será importar a clase, o modelo que acabamos de crear. Entón, do paquete modelos, indícolle que importe a clase ingrediente. Comprobo que o nome, como eu non teño autocompletado, vou facer un copy-paste para asegurarme de que os nomes coinciden. E agora procedo coa creación da vista. Neste caso utilizarei funcións, non utilizarei clases de momento, ainda que se poden utilizar, pero penso que é máis sinxelo utilizar unha función que chamarei listado ingredientes. E, como sempre, utilizará o request. Defino unha variable ingrediente que, ollo, será un obxeto ingrediente do cal obterei todos os obxetos e sin ningún tipo de filtro, co cal utilizarei o método objects porque quero obter todos os obxetos e indicarei que
all, non quero facer ningún tipo de filtro, vale? O que teño que facer, como sempre, devolver un render, o que lle paso un request, o que lle paso un template, que de momento non temos, e o que lle paso un contexto, que tampouco temos contextos. Os contextos pódense meter directamente. Se nos fixamos antes, creamos unha estructura auxiliar, pois bueno, porque tiña varios valores, pero neste caso non é necesario, porque simplemente voulle pasar o ingrediente, o listado de ingredientes, porque vai ser unha lista de obxectos de tipo ingrediente. Entón, o que farei é crear o contexto directamente, indicando que vai a devolver unha variable ingrediente co valor ingrediente. Unha vez corrixidos os erros, pequenos erros sintácticos, a nosa función e a nosa vista xa estaría. Hai un pequeno fallo. Primeiro, non hai definido, non temos ningún template, co cal o seguinte paso que teremos que dar será a creación dun novo template. Chamareille listado ingredientes.html, porque un ficheiro HTML, e crearei o noso ficheiro listado ingredientes. Xa me creou o ficheiro, non lle indiquei a extensión, foi un erro, entón non me está a detectar o HTML, pero bueno, unha vez poño a primeira etiqueta, é moi listo, Visual Studio Code, e xa podo empezar a incluir código HTML. Terá un título, que será listado de ingredientes, e unha lista sinxela, HTML, un UL, unha lista desordenada, con diferentes elementos, con diferentes LI. Pero estes LIs eu vou nos xerar dinámicamente, co cal terei que utilizar un tag de Python para percorrer esta estructura de datos. Entón utilizarei un for, recollerei os datos na variable ing e percorrerei a estructura ingrediente, porque foi o nome que lle puxen no contexto. Comprobo, efectivamente, ingrediente. Dentro deste bucle o que teño que facer é amosar, vale, lembrade cos filters, amosar o valor recorrido, obtido, perdón, sería ing punto, e que quero amosar? Pois podo amosar, vou ao modelo e digo, vou amosar o identificador. Entón o que teño que facer é do obxecto ing amosar o atributo id ing, e tamén amosarei o valor. Entón no modelo collo o campo que quero amosar e indicolle que quero amosar ese valor. E a partir deste momento, en principio, xa estaría. Podemos comprobar arrancando o noso servidor, pero non, faltarían máis cousas. Teño o modelo, teño o template, teño a vista, pero faltame a URL. Entón, teño que crear un novo path. Como sempre, o novo path deberá ter unha URL. De momento non poñemos nada, deberá ter unha URL, deberá ter unha vista, voulle chamar a este novo path listar ing, deberá ter unha vista, a vista ten que ser o nome da vista que acabo de crear, listado de ingredientes, pero hai un pequeno erro, non é un erro, é dicir, é unha convención. Xa, eu vos dixen que o máis común era utilizar nos nomes, utilizar o sufixo view, co cal corrixirei ahora mismo. Chamarei listado de ingredientes view, importarei listado de ingredientes view e chamarase listado de ingredientes view. E xa temos modelo, URL, template e vistas. En principio, bueno, faltaría o named URL, que vou chamar parecido a URL, listar ing. Vale. Xa estaría. En principio, eu podería levantar o servidor e mirar a ver que ocurre. Recargo, busco a miña nova ruta, listar ing, e vexo que hai un erro. Cal é o problema? Vamos a miralo. Me está dicindo que parece que non atopa ese ficheiro. Efectivamente, cando creei non lle puxen extensión, confiado en que ele iba a detectar confiado que iba a guardar como HTML, e nada, está me dando outro erro. Este é diferente. Se vos fixades, está me dicindo que o etiqueta for faltalle o fin de etiqueta, co cal o que teño que facer simplemente é engadirlle a este tag, engadirlle un end for,
incluyo en for, gardo e comprobo a ver se todo vai correcto. Está todo correcto. Que pasa? Non estou a ver ningún ingrediente. Por que? Pois porque creei a base de datos non ten valores. Sabedes que Django incorpora un módulo de xestión automática, un módulo de administración, que xa o temos activado, que nos podemos insertar valores por aí, pero de momento isto deixarei no para vindeiros vídeos, xa me está quedando bastante largo. O que faremos será o CRUD, das operaciones CRUD, de lectura, escritura, etc. con base de datos, faremos a man. Entón, o seguinte que faremos será a inserción de datos. Vale? Que pasa? Que para insertar datos eu podería facelo dende aquí, pero con este plugin non podo. Tería que crear facelo eu a través da aplicación. Vale? Con PyCharm sí que permite outra xestión, pero con este plugin non. Entón, o seguinte que temos que facer será ver a parte de formularios, porque para eso precisamos un formulario para poder introducir información e que esta información sexa guardada na base de datos. Pero isto será en vindeiros vídeos.